nos viñeron a gravar, salvo a TVG, cando salimos, cando fomos de Joao Simois e todos os do tal. Pero debía Dío Xián, da parroquia de San Xián de Sales, Concello de Vedra, un gran grabador. Quero que a aldea do Lao a trate como a ten que tratar. Esta xente veñen de hippies, os da Susana somos así. Tanto atendemos a xente de San Julián, como as de Vedra, como as de Marrozos, como as de Santa Lucía. Arrasamos en Santiago. Ahora, quero que digamos todos cunha palabra. Cal é o mellor entroido? Cal é o mellor grabador? Vídeo Xián! Sí, señor, de San Julián, os da Susana sempre nos quixeron ben. Sempre! Nunca nos de San Julián tamén. Tamén. Nunca nos faltaron a carretera que vai para baixo. Esa é verdad. Pero quérenos. E chegamos igual. Viva o entroido de Marrocos! Ainda que chova! ¡Ay, que chova!